Ribeira segue a potenciar o seu vínculo co mar e a enxalzar a súa cultura mariñeira a través de diferentes eventos. Un deles é Artemar, que tomará as rúas da vila entre o 15 e o 18 de agosto. En apenas uns días viviremos unha nova edición da Feira Artemar. Fusión da artesanía e mar da cultura e entidade. A decoración temáticas mariñeiras seguirá adornando as nosas rúas. E a xente que nos visite acorde a esta cita pedimos para crear un ambiente único que veñan vestidos ao acorde da feira mariñeira. Mais un cento de postos integrarán o mercado mariñeiro que se instalará na Rúa Peonil. Haberá varios espazos reservados para comerciantes e artesáns de Ribeira, que se beneficiarán ademais dunha bonificación do 50%. A empresa organizadora debe reservar, como decía antes, estos metros lineales para establecemento de postos que terán un 50% de bonificación sobre o precio xeral por instalar os postos ao ser negocios locais e desa forma permitirlles formar parte da feria. Animamos e recalcamos que calquera negocio vinculado ao sector mariñeiro ou calquera artesán de Ribeira que este interesado ten reservado un espacio do que pode facer uso e se lle van a aplicar este tipo de bonificacións para que poda formar parte da feria. A feria desta forma colla maior impulso. Aumentan tamén os obradoiros infantís cun mínimo de 3 horas os xoves e 6 horas o resto dos días, así como a animación de rúa e os espectáculos nocturnos. A feira abrirá as súas portas os xoves ás 6 da tarde. As outras 3 xornadas o horario será de 12 a 3 e de 8 a medianoite, con posibilidade de ampliar ata as 2 da mañá aqueles postos autorizados que así o soliciten.